Pasamos ao punto 8 da orden do día. Moción do Grupo Principal do Partido Popular sobre o adiamento da liquidación negativa correspondentes á participación nos ingresos do Estado. Vou dar a lectura da moción. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o adiamento das liquidacións negativas correspondentes á participación nos ingresos do Estado. Un ano máis, as entidades locais de Galicia enfrontanse a reclamación por parte do Goberno de España dunha parte das cantidades percibidas durante o ano 2009 en concepto de participación nos ingresos do Estado. As cantidades que teñen que devolver as entidades locais galegas como consecuencia de liquidación do ano 2009 ascenden a menos 264.204.197,24 euros. Se sumamos este importe correspondente ás liquidacións negativas do ano 2008, atopámonos con que o Estado está reclamando aos concellos e deputacións de Galicia un importe de 370.488.852,53 céntimos. Importe que representa case a metade do que perciben anualmente as entidades locais galegas en concepto de participación nos ingresos do Estado. No caso concreto do Concello de Moaña, o importe da devolución derivado da liquidación durante o ano 2008 ascende a 359.469,26 euros e durante o ano 2009 ascende a 690.834,49 euros. Esta situación é susceptible de agravarse se, como todo se lle indicar, a liquidación do exercicio 2010 resulta igualmente negativa. A orixa do problema atócase na mala xestión do Goberno de España, presidido polo señor Rodríguez Zapatero, que vou presentando durante os últimos anos uns orzamentos cunha previsión de ingresos que a realidade encargouse de poñer en evidencia. A reclamación efectuada polo Goberno de España neste momento podería poñer en risco o mantemento dos servicios públicos, esenciais de titularidade local, razón pola que convén solicitar que se adíe o pagamento das entidades a devolver un prazo inicial de 5 anos a un máximo de 10. Do mesmo xeito que se ten comprometido o candidato a presidente do Goberno Mariano Rajoy para o caso de que gañe as eleccións respecto das cantidades que o Estado lle reclama as comunidades autónomas. Ademais, para garantir a suficiencia financiera das facendas locais, o Goberno do Estado debería garantir, como fai a Xunta de Galicia, o Fondo de Cooperación Local, que ningún concello perciba menos ingresos netos en concepto de participación nos ingresos do Estado que os que percibiu durante o ano 2009. Por todos os motivos expostos, o Grupo Municipal Popular propón o Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, dirixirse ao Ministerio de Facenda do Goberno de España para solicitar que se adíe o pagamento das cantidades a devolver correspondentes ás liquidacións negativas da participación nos ingresos do Estado dos anos 2008 e 2009, fixadas actualmente en 5 anos ata un prazo de 10. Segundo, dirixirse ao Ministerio de Facenda para que o Goberno de España adopte unha medida tendente a garantir que os ingresos netos que perciban as entidades locais en concepto de participación nos ingresos do Estado non sexan inferiores que os que percibiron durante o ano 2009, tal e como foi realizada a Xunta de Galicia por Fondo de Cooperación Local durante os anos 2010 e 2011. Intervención. Solo me quero lembrar que, bueno, non vamos a apoiar a moción, por suposto, que se vai aprobar a acta o día 28 ou 29 de novembro. Solo decir iso. Vale. Alguna intervención máis? A votación. Votos a favor da moción. Acórdense de defenderla o 29 de novembro, para aprobamos despois nos acordan dela. Que iba a falar? Si queres explicación de voto. Ya pasamos.